Coidar a alimentación é fundamental para previr o desenvolvemento da enfermidade renal crónica. Con motivo do Día Mundial do Ril, dende Federación Alcer Galicia, queremos compartir con vos unha receita de nuggets de polo, ofrecendo unha versión máis saudable deste prato tradicional da comida rápida. Os ingredientes que imos precisar son 2 peitugas de polo, 5 talladas de brócoli, unha cenoria, media cebola, 30 gramos de queixo rallado, 2 ovos, 100 gramos de pan rallado, aceite de oliva, perexil fresco e pementa negra. O primeiro que faremos será escaldar o brócoli e a cenoria. Despois, engadimos a picadora, o polo e a cebola e trituramos. Agora faremos o mesmo cos vexetais. Trituraremos o brócoli e a cenoria. Agora o mesturaremos todo. O polo, os vexetais, o queixo e engadiremos tamén especias ao gusto. E para rematar, faremos bolas coas nosas mans e empanaremos con ovo e pan rallado. Por último, cociñaremos os nosos nuggets. Na freidora tradicional, os freiremos durante 5 minutos en aceite quente, ata que estean dourados. No forno, os faremos durante 15 ou 20 minutos a 200 grados centígrados, dándolles a volta na metade do tempo. E por último, na air fryer, os cociñaremos durante 8 ou 12 minutos a 200 grados, sacudíndoos ou dándolles a volta a metade do tempo.